Moi boas tardes, un saúdo de César Goldi e de Manuel Vicente. Manexas os osciloscopios Marisa Fernández. Somos o equipo de Efervesciencia. Só a montaña ten vivido abondo para escoitar e para comprender o veo dun lobo. Isto é do conservacionista Aldo Leopold. Esta hora de radio vai ir de lobos e de ovellas, pero non imos contar ningún conto. A imaxe que temos os galegos dos lobos vai desde o extremo de consideralos como seres mitolóxicos ata velos como bestas malvadas que atacan o gando. Como diría outro, unha clásica relación de amor-odio. Parte do problema está no descoñecemento. Por exemplo, unha enquisa recente que a profesora de Ciencias da Educación da USC, Blanca Puig, pasou aos seus alumnos, atopou un baixo coñecemento da realidade do lobo. Mesmo un par de enquisados despistados contestaron que os lobos eran vegetarianos. Nesta edición efervescente afondaremos en contos na situación actual do lobo en Galicia, un tema conflictivo no que as posturas conservacionistas chocan cos intereses dos gandeiros e que só se poderá abordar con éxito cunha visión de conxunto e informada. Tamén falaremos da abella máis famosa de todos os tempos. Benvidos á efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Pro tempo da conversa desta tarde, contamos nos nosos estudos co biólogo especializado no estudo do lobo, Pedro Alonso. Moi boas tardes, Pedro. Hola, boas tardes, que tal? Tamén está conosco César Goldi, que últimamente colleu afición á efervesciencia e nos encantadísimos. Boas tardes, César. Hola, boas tardes. Sobre todo encantadísimo despois de coñecer a boa de Einstein en persoa. A verdade é que sí. E ademais, César, creo que coñeces tamén o convidado desta tarde, por eso te invitamos outra vez. Sí, Pedro Alonso pois andaba pola Facultade de Bioloxía, andaba con millor tivo máis éxito que a min como biólogo. Somos amigos desde fai moito tempo e non quería perderme de estar en persoa aquí pois na entrevista en Efervesciencia. Ademais, tendo en conta que na miña carreira como actor pois hubo unha vinculación importante co mundo do lobo. Porque estiveches nunha serie que o protagonista era un home lobo, un lobisome. Sí, un lobisome, e eu era pois un dos guardias civiles encargados de investigar os extraños sucesos que acaecían nese pobo que se chamaba Calenda. E tamén en teatro estiven nun espectáculo que chegou a estar nominado aos María Casares como mellor espectáculo, que se chamaba Caperucitoloxía, onde un dos papéis que interpretaba eu era de lobo. Así que, bueno, e o mundo dos lobos xa desde pequeniño me ten abrallado, non? Xa desde que veía os programas de Félix Rodríguez de la Fuente. E teño a primeira pregunta para... Ben, xa están establecidos os nexos. Para Perico, que era como lle chamábamos os colegas. É certo que Félix Rodríguez de la Fuente, os lobos que saían na súa serie estaban adestrados, que non eran salvaxes, de verdade? Pois resulta que eu coñecín un dos pastores na Sierra Morena de Castilla-La Mancha, pegando con Andalucía, que lle colleu os primeiros cachorros que Félix utilizou posteriormente para as súas filmacións. Entonces eran collidos con moi poucos días, antes posiblemente de que abrisen os ollos. Félix e o seu equipo troquelábaos, é dicir, antes de que abrisen os ollos, pois era como se convertisen nos seus proxenitores, e os lobos entón despois considerábanos efectivamente como se fosen os seus proxenitores e facían o que querían. A impronta, non? Entón os lobos pásalle como aos Sí, os gansos. Sí, nas películas de dibuxos animados, que se ven un camión, pois o camión é súa nai. O que facía Conrad Lorenz, non? Efectivamente, o que facía Conrad Lorenz, que paseaba cos gansos, e os gansos voaban, considerábano como se fose a súa nai e tal. Pois iso é o mesmo cos lobos.
Mira, pois eu coñézote desde hai case 3 décadas, entón que deben ser as mesmas que levas estudando os lobos. Sí. Como empezaches? A primeira así, experiencia máis forte quizá foi, bueno, como moitas outros compañeiros e compañeras, eu empecé nun grupo ecoloxista naturalista. Sempre decimos un grupo naturalista metido a ecoloxista por obrigación, porque como veamos que o noso entorno natural pues, iba degradándose, pues entón te metes a ecoloxista. Entón, a primeira foi na Serra da Groba, que é unha serra que está entre o Concello de Bayona e o Concello da Guarda, unha montañosa que chega a 600 metros de altitude, que hai moitos potros, cabalos e tal. Aí entraran os lobos e empezaran a facer dano, a matar poldros, e fóramos ver precisamente no ano 84 aproximadamente, a partir da primavera, verán, uns danos que fixera o lobo sobre os poldros, e encontramos os poldros mortos, devorados e tal. Esa foi a primeira vez que tuven así un vínculo con unha experiencia así de lobos, non? A posteriori foi xa no 89 que xa empezamos a dedicarnos moito máis sistemáticamente, pero non é que teñas unha, pois non sei, un chispazo que sei, digas, aquí me vou dedicar a isto, non? Pero pouco a pouco unha experiencia vai alimentando unha motivación ou unha vocación e ao final pois acabas meténdote a fondo niso. E estudar os lobos que semella algo fascinante, o mellor compre explicar que non é tan siselo como parece, porque para vos están ocultos moita parte do tempo, tedes indicios, rastros, ou, por exemplo, é difícil para facer unha cousa que pode parecer doado a primeira vista, que facer un censo, saber nas mandas cantas crías sais. Eso é super complicado. Tens que facelo indirectamente a partir de outros datos que vos dan eses datos e a partir de aí facer as estimacións, as estimas de cantos lobos, por exemplo, hai en Galicia. Non é doado facer todo isto. Claro, non é o que se pensa de que chegas a un monte e ves os lobos como se fosen gaivotas, non? A contalos e a ver, observar as súas pautas de comportamento. Non, os lobos non se deixan ver, son difíciles por tanto, de efectuar observacións prolongadas e saber cantos son, a conducta, as edades, non. Entón, tens que primeiro seguir os rastros, os indicios de presencia, necesitas dedicarlle moitas horas de campo ao rastreo, a buscar por onde andan, tens que armar de paciencia para poder observalos en esperas determinadas, en lugares concretos e a horas determinadas, non? E despois utilizar tamén métodos que se cadra pues, te poden proporcionar máis información, deixar cámaras, bueno, en fin. Total que, como diste, precisa un esforzo de traballo moi grande, precisa tamén esforzo físico, moitas horas en zonas apartadas, noites enteiras esperando ou estando un pouco pendiente do que se escoita, do que se move, e sempre por tratar de conseguir información obxectiva que che poida permitir saber por onde andan, que frecuentación fan de determinadas zonas, e a posteriori, pues, bueno, tratar de localizar zonas de reproducción, pues, xa son cuestións máis pues, de extrapolación. Consideras que nunha zona hai reproducción, pues, estimas que hai entre 7, 8 ou 9 lobos, e pues, ese como se fan os conteos realmente, non? Boa, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Boas tardes, Perrico. Bueno, perdona, que lle escoitei a César Goldi que te chamaba Perrico. Pedro Alonso. Boas tardes, César Goldi. Hola, boas tardes, aboa. Que tal estás? Ben. Que lle pasa, aboa? Estou che poñendo cara de loba. Moita xente, moitos machirulos estarán pensando agora que estou poñendo unha cara que ten que ver con algo sexual, pero non, estou poñendo cara de astuta e de inteligente, como son as preguntas que fago eu aquí. Mira... Ataque, aboa, ataque. Pedro, teño que confesarche que estou un pouco desconcertada co tema dos lobos, porque me documentei, e para documentarme o que fago é baixar a terra dende o alén e preguntarlle a xente, e vexo que por un lado os urbanitas pensan que o lobo é algo así como un ser mitolóxico e ancestral, e para a xente da aldea, en cambio, o lobo, canto máis lonxe, mellor. Non entendo. Pois sí, a verdade é que hai unha polarización importante entre o mundo urbano e o mundo rural, no que a concepción do lobo. Pois no rural galego hai tamén un sentido atávico, tradicional,
as tradicións son ancestrais, entonces, bueno, pois os animais críanse, os animais concíbense pois, para producir, para alimentarse. Houve durante moitísimos séculos unha economía familiar de subsistencia, por tanto, existe pois, unha alta consideración do que é a facenda, non? Tanto facenda menor como a facenda maior, etc. Non? A parte deso, pois, a tradición alimentou sempre un misterio, un algo oculto, un trasfondo, non? Que se transmitían pois, na lareira, eses contos que tan habilmente transmitiu por escrito escritores como Ángel Folle. Sí. Entonces, desde o rural se ve o lobo como un adversario, pero ao mesmo tempo tamén como algo simbólico que se respeta. En cambio, o que dices de urbano, pois, quizá pola falta de estímulos ou de valores que existe, que hai unha simplificación absoluta na vida urbana, entonces, bueno, se considera e se eleva ás alturas unha especie como é o lobo, pois porque se considera como unha especie pois, símbolo ou crisol de virtudes que se consideran moi boas para tamén o ser humano, non? Entonces, bueno, esa polarización o que dá lugar a ese contraste, non? Mira, falando de lendas urbanas, hai unha lenda rural que está referida á existencia de criadeiros secretos que logo se fan soltas indiscriminadas, non? Criadeiros secretos que se teñen atribuído que sei a Greenpeace ou a... Efectivamente. Isto non ten sentido, verdad? Pois non. Forma parte, pois sí, desa mitoloxía rural de que se soltan lobos, de que hai criadeiros ocultos de lobos. Eu acórdome de que a min acusáronme hai casi xa 30 anos aí pola zona de, bueno, entre as provincias de Pontevedra e Ourense, de que eu tiña un criadeiro de lobos en Santiago. Pero soltabas por aí. Sí, pero claro. Porque cantos... pode dicirse cantos lobos hai en Galicia e como estamos agora? Pois o que se calcula, pois, posiblemente é que anden en torno a 700, anda por aí, non? En número, as últimas estimas falan de entre 85 90 grupos reproductores. Pues aproximadamente falase pues, de 700, 750 lobos. E estamos estabilizando, non? Sí, a verdad que a poboación galega de lobos pues, nos últimos 10, 20 anos pódese dicir que está estabilizada, non? Hai quizá unha tendencia pequena a alza en algunhas zonas concretas, pero en xeral, sí, se pode dicir que está estabilizada, non? Un lixeiro incremento, quizá. E onde viven? Pois esa é unha pregunta interesante, porque os lobos viven en zonas remotas, pero ao mesmo tempo tamén viven cerca das cidades, non? Hai grupos que están instalados cerca de capitais de provincia. En concreto, pois hai lobos cerca da cidade de Lugo, de vilas importantes tamén, pero o hábitat do lobo son montañas ou zonas, digo, o hábitat potencial inicial, non? Con capacidade para producir biomasa vegetal que poida ser transformada a proteína polas especies de ungulados, o sea, de herbívoros silvestres, que son do que se alimentan os lobos. Corzos, porcos bravos, cervos, etc. Entonces debería habitar o lobo zonas boscosas, tamén intercaladas con zonas abertas, con fragas refírome a zonas acantiladas, ou bueno, e aí, pues, ese sería o seu hábitat natural, non? Agora, o desplazamento que fixo o ser humano destes hábitats naturais, a súa transformación, a súa alteración, a través da gandeiría, a través da agricultura, etc., dá lugar que os lobos pues, teñan que habitar en zonas que non teñen máis remedio que habitar, que non son os seus hábitats naturais, pero, bueno, eso que hai. E porque temos agora, dixeches que está máis estabilizado, e porque temos a percepción, ou da percepción de que agora hai máis lobo que antes, ten que ver o mellor por ese desplazamento, por esa mistura de hábitats, que pasa aí? Bueno, a existencia de canais de información agora que son de fácil acceso aos potenciais lectores ou lectoras, dá lugar a que as informacións sempre, o seu impacto se multiplique. E estamos falando tanto de internet e redes sociais como pois, de ahora mismo medios de comunicación digital, etc. Non? Entón, o acceso á información é moitísimo máis fácil. E o impacto da presencia do lobo, das observacións do lobo ou dos danos que fan,
a través destes medios e de redes sociais se multiplica. Amplifícase. Entonces, dá a sensación como que houbera lobos por todos lados. E desde os finais dos anos 70, primeiros dos 80, a realidade é que o número de grupos reproductores e o número de lobos en Galicia prácticamente oscilou entre en horquillas de 10 ou 15% para baixo ou para arriba. En realidad non hai máis lobos que antes, sabes? Pero eu creo que a percepción non reflexa realmente o que está a acontecer. Porque entonces aí o papel dos medios é importante, e ademais, precisamente, a semana pasada deches unha palestra na Facultade de Ciencias da Educación xunto coa profesora Blanca Puig do Grupo Roda, no que falabas que a imaxe que se transmite os medios, que transmitimos os medios do lobo, é unha imaxe tirando para o sensacionalismo. Sí, o que viña dicindo é que, claro, para poder canalizar información e ao mesmo tempo poder colocar a túa publicidade desde o punto de vista dun medio de información, dunha empresa do sector da comunicación, pois necesitas presentar a información como algo atractivo, simple e que poida ser facilmente consumida. Por tanto, necesitas facer algo brillante, algo que chame a atención. E aí caemos no sensacionalismo, non? E se hai 30 anos os medios de comunicación contribuíron decisivamente, hai de 30 anos para cá, e 15, 20 anos, contribuíron decisivamente a que as administracións interiorizasen a necesidade de pagar compensacións económicas aos danos que facía o lobo para poder favorecer a conservación desta especie. Hoxe en día, pois, os medios de comunicación, pois, sumidos nesta competencia que digo eu polo consumidor ou consumidora da información, pois estean, digamos que, descuidando un pouco o rigor informativo, por así decirlo. E o mellor, o que compre explicar é que os cambios acontecidos no rural galego aceleradamente nos últimos tempos, decir, 10, 15, últimos 20 anos, poden explicar tamén en parte o que estamos vendo. Porque antes había poldros no monte, que esa era unha fonte que tiñan aí os lobos, e que agora, ao non haber isto, ou desaparecer o pastoreo, os lobos teñen que buscarse, como quen di, a vida e pescar noutros lados. Sí, os cambios son terribles, porque imaginádevos que a sociedade galega rural pasou en un corto período de tempo, en menos de 30 anos, pois casi dunha economía de subsistencia a ter que profesionalizarse basicamente no sector terciario, na emigración. A emigración basicamente é unha emigración interior, porque se fala moito de emigración exterior, é dicir, fora de Galicia, pero a emigración interior que se produce entre aldeas, lugares cara ás vilas, é terrible. Entonces hai unha ausencia pola semana dos eidos nativos, non? Para volver ao fin de semana. Entonces eso permite tamén desenvolver unha serie de aproveitamentos que non máis que son percibidos como estar presentes durante o fin de semana. Entonces aí surxe o conflicto, porque pretendemos rendabilizar terras de monte ou terras agrarias con gandería, por exemplo, extensiva, non? Sin dedicarlle o necesario control. E o que acabas de decir ti, Manuel, de que se produce, por outro lado, descensos en cabanas gandeiras, como poden ser as de cabalos, hai menos disponibilidade de alimento en algunhas zonas procedente das especies silvestres para o lobo, entonces eso dá lugar a ataques repetitivos, recurrentes en algunhas zonas. E iso, evidentemente, é un drama para algunhas economías familiares, non? Pero aí hai un cambio, non? Ese cambio de decir, bueno, pois tiña o lobo busca as súas presas, tiña unha disponibilidade de alimento que estaba per se no monte, ese alimento que ten un factor humano está a desaparecer, entonces eso pode explicar os ataques a vacas e todo isto pode explicarse que é máis difícil, supoño, que para un lobo ter que internarse a atacar unha explotación que o mellor pois atacar pois un poldro, non? Por exemplo. Bueno, tamén temos que considerar que unha parte importante da poboación galega de lobos, por así decirlo, o tercio que mira cara ao mar, cara á costa, ocupa hábitats moi alterados. A disponibilidade de alimento nestas zonas basicamente pois é de gando. En forma de poldros, cabalos de monte ou vacas, tamén de carne criadas en réxime semi-extensivo, ou agora mesmo tamén de vacas das explotacións lácteas que pastan tamén en semi-extensivo, non? As densidades, as abundancias de especies silvestres nestas zonas son moi baixas.
Entón é difícil realmente desenvolver unha conservación do lobo para poder amortecer toda a alarma social que supón un nivel de ataques á gandería como que supón actualmente isto, non? Entón, non se poden pretender aportar solucións ou suavizar este conflicto a corto plazo, porque implicaría modificar os hábitats, facerlle sitio a especies de herbívoros silvestres. Estas zonas son zonas densamente pobladas, con un número de kilómetros de carreteras, de estradas asfaltadas por kilómetro cuadrado moi elevado, a elevada densidade de especies de herbívoros silvestres, por exemplo, por coravo ou corzo, nestas zonas trae conflictos tamén co tránsito de vehículos, non? Pero hai que facer o esforzo. Evidentemente, se queremos ter unha poboación estable de lobos sin ningún conflicto de tipo xenético, pois debemos facilitar que existan lobos no territorio, non, de maneira coherente. Pero iso pasaría tamén por recuperar os hábitats, implementar medidas preventivas para evitar ataques na gandería e facilitar que estas especies de herbívoros silvestres teñan tamén o seu lugar no espacio de monte, non, de Galicia. Mira, como... A ver, que lle pasa, boa? Por que me mira así? Porque aquí as preguntas interesantes as fago eu, entendes, de serio, ali. Bueno, pregunte. Perdoade. Que haces? Como é a estrategia de caza dos lobos? Agora que falabas dos herbívoros e tal, como podense defender os poldros e os corzos dos ataques dos lobos? É que aí hai unha cousa, eu vi un tuit moi interesante, un debuxo, unha reflexión sobre os documentais de natureza, no que decía que cando vías un de leóns, te poñías de favor do león que ten que cazar, e cando vías un de gacelas, te poñías de favor da gacela que tiña que escapar. O sea, que segundo fose o enfoque, te poñías dun lado ou do outro. Pero como cazan os nosos lobos? Bueno, claro, o ser humano hai tempo que deixou de ser, na maior parte do planeta, unha especie fornecedora de proteínas para os depredadores, non? Nos non nos damos conta disso, non somos conscientes, pero en algúns lugares do planeta seguimos sendo presas de especies como cocodrilos, osos polares, osos pardos, etc. Non? Entonces, o mundo é así. E nós somos unha especie que xa non nos damos conta disso, pero os lobos depredan en Galicia, por exemplo, de poldros, por exemplo, entre os meses de marzo a abril, que onde coincide máis ou menos a parideira das eguas, hasta agosto, setembro, outubro, basicamente, ali onde hai cabalos de monte, depredan sobre os poldros. Despois, en zonas máis de monte, que hai corzos e porcos bravos e tal, basicamente van as crías de corzo a partir de maio, que é cando paren as corzas, tamén hasta agosto, setembro, ou así, non? E cada especie, falo de corzos ou de poldros e tal, os lobos desenvolven unha estrategia determinada de caza. Entón, uns cachorros de lobos que nacen no seo dun grupo reproductor especializado na captura de corzos, vai ter difícil subsistir nun territorio, o cal dispersa, por exemplo, que se vai vivir ali, onde se vive de poldros, necesitaría tamén ter un período de aprendizaxe. Entonces, é curioso porque para convertir un cachorro de lobo nun animal depredador eficiente se precisa un aprendizaxe. E ese aprendizaxe implica aprender estrategias de caza. Para cazar un corciño, primeiro que hai que facer é localizalo, escoitar, porque ás veces os corciños están ocultos nos matos, nas uces, e chaman de vez en cando polas nais, e entonces, como nesa época, hasta mes e medio, 2 meses de vida, prácticamente non teñen... é difícil localizalos polo olfato, porque as nais se esforzan en lambelos, en limpialos para que non gulan, non? Pois únicamente polo sentido do oído se pode localizar. Entonces os lobos teñen que aprender esas estrategias. E para capturar poldros teñen que ser hábiles, rápidos, e poder perseguir os poldros, porque os poldros a partir das 2 ou 3 ou 4 semanas xa están constantemente adestrando, correndo para escapar. Chegalles conferilos, porque non se trata a mellor de capturalos no momento, senón que o período de reproducción é un período de reproducción moi pequeniño, moi acotado no tempo, precisamente para minimizar as posibilidades de caza dos lobos, e o que fan os lobos é abrir unha conta no banco. Como está isto da conta do banco? Como fan? Sí, é unha metáfora que contaches outro día, que se me ocurreu, sí, unha especie de investimento, non? Os lobos
Toma. A partir de cando os poldros teñen 3 meses, 2 meses e medio, pois son moi difíciles de capturar, entonces os lobos o que fan é perseguilos e adentalos nos cuartos traseiros, nas patas de atrás. Ás veces non se dan capturado, porque suxeitalos, amarralos, derribalos e matalos, pois non é tan fácil, non? Entón, adéntanos pola parte de atrás, os poldros pois escapan, feridos, ás veces con severas lesións, esas lesións infectanse e ao cabo dunha semana ou 10 días acaban morrendo estes poldros. Entón, os lobos saben perfectamente os poldros onde os tocaron, pois nesta ladeira ou nesta rega, aquí hai un poldro, vamos. Entón, pasan por ali cada X tempo, iso é unha especulación que teño eu, e entón saben cando o poldro pois está máis debilitado, volven a actuar, entón pois tocan igual 3 ou 4 poldros en un monte amplo e van tendo, eso que digo eu, unha conta no banco. Xa a conta no banco vai rendendo ao pasar o tempo, non? Pois eso, en que consiste a... Mira, a min díxome un paxariño que ti veches xa e que che vai ese tema, non? O tema de experiencias no tema do audiovisual. Iso contello eu a boa. Sí, aquí está o pajarraco este. Mira, todo isto daría para un documental magnífico, non? Un documental xenuinamente galego sobre os lobos, quen sabe, con máis derivacións sobre todo isto tan interesante que falabas das migracións interiores, todo isto, non? Hai algún proxecto por aí? Sí, estamos uns compañeiros, máis eu, sí, facendo un documental. Facendo o guión ou xa facendo o documental? No, está prácticamente, temos moi avanzada a fase de grabación, prácticamente está rematada. Que primicia, Manuel. Sí, falta a fase de edición. O que trata ese documental é de descrever a vida dos últimos pastores de ovellas e cabras nas serras do macizo central da provincia de Ourense. Ultimísimos. Os últimos pastores, quedan 7 nada máis dormindo no verán en cabanas que hai no alto das montañas, e os lobos que hai nesas zonas. Entón é moi interesante porque se mezcla tanto a mitoloxía como a tradición, a cultura, son zonas que sabedes que no Entroido teñen unha peculiar celebración do Entroido, e iso é debido a que eran sociedades pastoriles, e tamén unha zona con presencia notable, significativa de lobos, pero lobos que agora mesmo non apenas fan dano. Entón é unha maneira de plasmar como a través da prevención do uso de cans mastíns especializados se pode tratar de favorecer a convivencia entre os lobos e os pastores, o pastorío e a gandería extensiva. Eu tive a sorte de ver un tráiler do documental e ten moi boa pinta. Que privilexio. Moi ben currado, e además facendo uso das tecnoloxías, con videotrampeo, con drones, bueno, con todo o que ten que ter agora un documental. Moitas gracias. Mira, Manuel, podo facer unha pregunta? Bueno, aquí co permiso da aboa tamén. Bueno, vale, pero despois temos que falar deste tema, Manuel, de que veña aquí César Galdi. Mira, que meu pai traballou de forestal e sempre contaba que moitas das cousas que se lle atribúen aos lobos, agora que falabas de mesturalos con cans e tal, que realmente habería que atribuirllas o que lle chaman os cans asilvestrados. Que hai de certo nisto? Ou é tamén unha lenda rural? O dos cans asilvestrados. En realidade, eu creo que máis que falar de cans asilvestrados, que agora xa eu creo que poucos pode haber, non? Antes podía haber máis. Son cans incontrolados, cans que durmen a cuberto nas casas das aldeas e de repente xúntanse igual 1, 2 ou así e atacan un fato de ovellas. Eu teño unha cadela de raza podenco que se a deixo solta, pues, me crea unha asociación de afectados polas súas fechorías, porque vai as galiñas, non? E así como os podencos van as galiñas, pues, algunhas razas de variedades de cans, como os huskies, por exemplo, poden atacar as ovellas. Entón, aí realmente non podemos establecer unha cifra, non? Pero en outros lugares fala de igual entre un 10, un 15 ou un 20% de ataques atribuídos aos lobos que en realidad serían destes cans incontrolados, ¿no? Vi unos cachorros, unos cachorritos, entonces yo me puse a jugar con ellos y me metí en la cueva y resulta que me quedé dormido, vino la loba y se quedó así enfocándome con los ojos y yo me arrinconé allí contra la roca, vino y me empezó a lamerme y ya uno más de la pear. Explicamos, escribiches en Cerna
que hai un círculo que se abre e se pecha en Rante. Que é isto? Bueno, en Rante hai... A ver, no ano 74 aproximadamente houve ataques atribuídos a lobos, a nenos, a nenas que estaban cos pais ou cos avós no campo, non? E houve, parece ser que un par de nenos que morreron por ataques de lobos. Era unha época en que a presencia humana no campo era maior, a transformación tamén era moito maior, non había o boom, por así dicilo, de densidades elevadas, significativas de especies silvestres. Bueno, o caso é que se registraron un par de ataques de lobos a nenos, e hoxe en día, pues, digo que se pecha en Rante, pues, porque ali habita ahora en Rante unha persoa moi peculiar, Que vimos de escoitar. Que escoitamos Marcos. Na radio, sí, Marcos, que con 7 anos ou así, pues, quedou a vivir só na Serra Morena. Eu estuve na zona buscando lobos, na zona onde el pasou prácticamente 11 anos a vivir na natureza máis salvaxe, e é unha zona moi espectacular. Eu, a verdad, que atribúo así, pois sí, non, todas as cousas que conta, pois non me é difícil de darlle crédito, non? Entonces, pois a verdad que el ten a facultade de contar esa experiencia vital, e os nenos, as nenas, pois a verdade é que cando escoitan estas cousas, pois se maravillan, non? Se quedan boquiabertos, non? E é unha oportunidade, pois, tamén de presentar outra, a nivel, digo, de educación ambiental, de pedagogía, pois unha forma, outra perspectiva distinta dos lobos, non? E por eso digo que é un círculo que se pecha en Rante, pois porque despois de 30 anos daquela experiencia tan negativa, pois agora quizá pois hai oportunidade de darlle outra visión e outro enfoque, non? Ele está vivindo agora en Rante, precisamente. Pois sí, el vive en Rante, desplázase ás veces para contar a súa experiencia pois a Madrid ou a Barcelona ou aquí mesmo a Galicia, non? Para contar esta historia. Os lobos foron os protagonistas deste tempo de parolada de efervesciencia. Protagonistas desde moitos puntos de vista, desde entender como son como especie e como é ese conflicto que temos co lobo, un conflicto que ten causas complexas e que supoño que habrá que poñerse un poquiño en todas as partes para poder chegar a unha solución. Estivemos a falar co especialista en lobos, Pedro Alonso. Moitas grazas por achegarte hasta os nosos estudos. Gracias a vos, encantado. Grazas César Goldi tamén. Moitísimas gracias. De estar aquí con Goldi tamén despois de tanto tempo. Bueno, eu tamén estou moi encantada de coñecer a Pedro Alonso. Buenas tardes, mi nombre es Josefina Lin, soy profesora de la Universidad de Santiago de Compostela y investigadora del Observatorio Astronómico Ramón María Aller, y como comisaria de la exposición CONADE Astrónomas me gustaría invitaros a todos a que vayáis a visitarla durante el 22 de marzo al 14 de mayo en la Casa das Artes de Vigo. Esta exposición tiene por objetivo el poder mostrar y enseñar astronomía al público en general desde una nueva perspectiva, cómo son las aportaciones científicas de las astrónomas. También queremos establecer modelos de referencia femeninos para las generaciones futuras que quieran estudiar astronomía y sobre todo también dar una nueva, hacer un elemento de reflexión al público en general para eliminar ese sesgo que hay del papel de la persona que se dedica a la astronomía como un hombre caucásico, blanco, que está en su despacho haciendo astronomía o bien bajo una cúpula, cuando existen pues muchísimas mujeres que se dedican a esta ciencia.
La muestra cuenta con más de 146 astrónomas que han contribuido de forma fundamental al estudio de la astronomía. Por ejemplo, tenemos desde Hipatia de Alejandría, a la que se le atribuyen mejoras en instrumentos como son los planisferios o como es la esfera armilar. También, avanzando ya en el tiempo, tenemos grandes descubridoras de cometas, entre las que se encuentran pues Carolina Herschel o Caroline Shoemaker. También tenemos la presencia de Vera Rubin, que podemos considerarla como la madre del descubrimiento de la materia oscura. La exposición también se puede sentir y se puede tocar, y para ello dispone de 7 muebles interactivos con las últimas técnicas museísticas, donde el público puede aprender de la forma más lúdica posible, que es la de jugar con el mobiliario. ¿Jugar a qué? Pues jugar al quién es quién, jugar al trivial, jugar a sabes dónde, ver también en formato cómic La vida de las astrónomas de Harvard. A nosa recomendación efervescente desta semana é a exposición Con A de Astrónomas, que se ha de inaugurar este mércores en Vigo na Casa das Artes. A súa comisaria, Josefina Lin, danos un último motivo para non perder a ocasión de visitar en familia Con A de Astrónomas. Y todo ello además con un broche de oro final, como son las reproducciones de instrumentos astronómicos entre el siglo IV y V, que es la época en la que vivió Hipatia de Alejandría, y que son reproducciones que nos ha concedido la productora de Alejandro Amenábar, que fue la que realizó pues todo el material de atrezo para su película Ágora, que también se estrenó en el año 2009, precisamente el Año Internacional de la Astronomía. Verás, según Aristarco, el Sol tiene que estar en el centro de todo. Y nosotros, la Tierra, viajando en círculo a su alrededor. Por tanto, y esta es la clave, guardando siempre la misma distancia. Ahora bien, si como tú has dicho aceptamos cambios en la distancia, entonces hay que sumar un epiciclo a la órbita de la Tierra. Ahora acercándonos, ahora alejándonos. Pero caeríamos en la misma trampa que Ptolomeo. Círculos sobre círculos. Exacto. Así que yo ignoro cómo puedo resolver este conflicto. Esta é Dolly Parton. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. A cantante Dolly Parton fixo unha contribución involuntaria á ciencia. Skin and eyes of emerald green. Your smile is like. Moi boas tardes, Manuel Collado. Buenas tardes. Manuel Collado é investigador do IDIS, especialista en células nai e cancro. Cal foi a contribución involuntaria que fixo Dolly Parton ao mundo da ciencia? Bueno, dio nombre a la famosa oveja Dolly. Parece ser que como la oveja Dolly surgió a partir del material genético derivado de una célula de la glándula mamaria de una oveja adulta, y dada la contribución mamaria también de Dolly Parton, los investigadores decidieron nombrar a su oveja clonada con el nombre de Dolly. Esa foi a contribución ao mundo da ciencia de Dolly Parton. Estamos a falar da vella Dolly, quizáis a máis famosa das ovellas, como pasa o tempo que foi xusto hai 20 anos cando o mundo soubo da clonación do primeiro mamífero.
foi alá no 97 cando a revista Nature deu a coñecer este descubrimento. O tempo pasa rapidamente. Efectivamente, realmente hay que aclarar, puntualizar, siendo muy puntillosos, que no se trata del primer mamífero clonado, sino del primer mamífero clonado a partir de una célula adulta. La diferencia es que con anterioridad los mismos investigadores, y publicándolo en la misma revista Nature, habían conseguido clonar una oveja a partir de una célula que estaba en cultivo, es decir, crecida en el laboratorio. Y en el caso de la oveja Dolly, lo que se hizo fue obtener una célula, como decíamos, de tejido mamario, y a partir de ese material genético de la célula adulta consiguieron recrear todo un organismo genéticamente idéntico, es decir, un clon. Porque esta conversa va a ir en torno a recoñecementos e non recoñecementos ao redor da clonación de Dolly. Temos que dicir que Dolly é a ovella famosa, pero certamente hai outras ovellas clonadas no mismo instituto, o Instituto Roslin en Edimburgo, e ti estás a falar agora de Megan e Morag. Sí, Megan y Morag fueron estas primeras ovejas que, como decíamos, fueron clonadas a partir de células crecidas en el laboratorio. Megan e Morag, primeiras ovellas clonadas, logo veu Dolly, clonada a partir dunha célula adulta, e logo veu Polly e Molly. Efectivamente, Polly y Molly fue un desarrollo posterior por los mismos investigadores, de nuevo, en el mismo instituto, en el que lo que se consiguió fue clonar a partir de una célula adulta y además modificada genéticamente. Realmente ese era el objetivo inicial de estos investigadores. No se trataba de crear ovejas clónicas por pura satisfacción o por pura diversión, sino que realmente lo que buscaban era explorar la posibilidad de generar ovejas o vacas o cerdos en los que pudiesen manipular genéticamente su material genético para incluir algún gen de interés, por ejemplo, que produjese alguna molécula terapéutica, y una vez generado esa célula, poder clonarla, es decir, hacer múltiples copias de animales idénticos que portasen esa modificación. Podemos repasar como era como é esta técnica de clonación que técnicamente chamase transferencia nuclear, que neste caso, no caso de Dolly, o que se fixo é coller unha célula adulta, esa do tecido mamario, e coller unha parte desa célula e insertala nun ovocito enucleado. Explícanos mellor isto. Todo esto surge, como siempre ocurre en ciencia, con investigaciones pioneras que se desarrollaron con anterioridad. En concreto, el británico John Gordon había hecho 50 años antes experimentos similares en rana. El objetivo era demostrar que cualquier célula de cualquier organismo tiene en su núcleo el material genético que es capaz de dar lugar, como habremos oído multitud de veces, toda la información necesaria para dar lugar a todo el organismo. Sin embargo, una célula en un organismo adulto está totalmente especializada para cumplir una única función y, por lo tanto, pues tiene unas características muy definidas. Todo el mundo podrá reconocer que una célula neuronal tiene una morfología y una función que está adaptada a la transmisión nerviosa. Una célula hepática pues va a estar adaptada a una morfología y una función adaptada a su papel dentro del hígado. Y así podríamos continuar con los más de 200 y pico tipos de células que forman el organismo. Sin embargo, la pregunta de John Gordon en aquel momento fue: ¿la información genética que reside en el núcleo es invariable? Es decir, ¿contiene toda la información o solamente contiene la información necesaria para ser una cosa concreta? Para probar eso, lo que hizo fue obtener una célula adulta, en su caso intestinal, de una rana, obtuvo el material genético que reside en el núcleo de la célula y lo que hizo fue insertárselo a un ovocito al cual previamente se le había retirado su información genética. El ovocito es el que va a recibir en el momento de la fecundación la dotación genética del macho y se junta con la de la hembra, va a dar lugar a la fecundación y de ahí surge todo un organismo. Sin embargo, en este caso lo que se hace es por método artificial, con esta inyección del material genético del núcleo de la célula adulta, inyectarlo, incluirlo dentro del ovocito y ver si eso es capaz de dar lugar a todo un organismo entero. Ese organismo entero tendrá en su dotación genética en todas sus células la misma de la que partía de la célula adulta. E para facer isto en Dolly con éxito, tiveron que afinar a técnica e facer, non sei se centos de intentos para conseguir un embrión viable. Técnicamente podríamos decir que aparentemente es lo mismo lo que se hizo con Dolly para generar la oveja que lo que se hizo John Gordon décadas antes para hacer una rana. Pero claro, los detalles son lo importante muchas veces en ciencia. El concepto está ahí, pero luego en la práctica no resulta igual de sencillo, sino que existen toda una serie de características propias, en este caso de la oveja, posteriormente con otros animales o incluso con el ser humano, en el cual también se ha podido desarrollar este mismo proceso,
que hacen que no sea tan evidente y tan sencillo. En el caso de la oveja Dolly, pues cientos de ovocitos que tuvieron que ser microinyectados. Muchos de ellos no llegaron a ningún sitio, pocos consiguieron llegar a un estadio inicial del blastocisto, que es una primera etapa de desarrollo embrionario, y solamente uno fue capaz de dar lugar al final a un embarazo exitoso, un feto y al final al nacimiento de la oveja Dolly. Tan icónica como a imaxe da Dolly é a imaxe de Ian Wilmut, o señor de barba que aparecía sempre nas fotos con esta ovella. Ian Wilmut, que levou todo o recoñecemento da creación, por así decir, de Dolly, que foi nomeado Ser, que foi nomeado pola revista Time como persoeiro do ano, e resulta que o que veu despois é que o recoñecemento da creación de Dolly había outro nome que estaba agochado. Sí, efectivamente. En ciencia es una polémica y una disputa que sucede muy a menudo, el del reconocimiento justo de la contribución a cada una de las producciones científicas, y cuanto más espectacular o más importante es la contribución científica, pues muchas veces resulta más difícil exactamente asignar el papel que cada uno tuvo en ese hallazgo, ¿no? En el caso de la oveja Dolly tenemos uno de estos procesos muchas veces complejos que son difíciles de explicar a la gente. Los resultados científicos se publican en revistas científicas. Y el orden de autores dice mucho con respecto a la contribución relativa de cada uno de los científicos que ha participado en ese proyecto. Normalmente, la primera posición se ocupa por aquel investigador que ha realizado experimentalmente mayor cantidad de trabajo. Y la última posición se reserva para aquella persona que realmente ha actuado como director, como coordinador. En el caso de Ian Wilmut, como llevaban varios trabajos consecutivos, como hemos dicho, con diversas ovejas que fueron creando, había llegado a un acuerdo con su colaborador, que era Keith Campbell, que trabajaba en el mismo laboratorio, y habían acordado un reparto de posiciones, quizás algo un poquito extraño. Y habían caído ese reparto de manera que las primeras ovejas, Megan y Moran, pues había sido el primer autor Keith Campbell, y el último autor, Ian Wilmut. En el caso de la oveja Dolly, le correspondió a Ian Wilmut ser el primer autor y a Keith Campbell ser el último. La oveja Dolly fue la que realmente se llevó toda la popularidad mundial y la que, como bien dices, pues ocupó portadas y los televisores de todas las televisiones del mundo. Y entonces todo el mundo reconoció en el primer autor, Ian Wilmut, a realmente la persona que era responsable de ese trabajo, cuando en realidad Keith Campbell había tenido una contribución intelectual incluso más importante, aunque esto siempre es difícil de puntualizar y de asignar exactamente en porcentajes de contribución, pero se dice que todos estos trucos para poder repetir el proceso de la rana en la oveja realmente fueron posibles gracias a ideas que tuvo Keith Campbell, que conocía bastante sobre la regulación de la división de las células de mamíferos y demás, y él fue el que aportó algunos de los trucos clave para poder tener éxito. E, de feito, hubo posteriormente un xuicio no que, entre outras cousas, por unha cuestión laboral, se puso en xuizo mesmamente cal era a paternidade da bella Dolly, e o propio Ian Wilmut recoñeceu que Keith Campbell tiña unha contribución do 66%, que xa é moito afinar a contribución de cada quen. Sí, efectivamente, es un poco afinar demasiado, pero bueno, es revelador el hecho de que en juicio, y como bien dices, por un asunto laboral, con un empleado que había tenido una disputa, llegado el momento del juicio, tuvo que reconocer Ian Wilmut cuál consideraba él que era realmente la contribución relativa suya con respecto al resto de los autores. Y él dijo que realmente en su caso debería ser solamente un tercio comparado con los 2 tercios de Keith Campbell. O sea, que consideraba él mismo que la paternidad de la oveja Dolly correspondía más a Keith Campbell que a él mismo. Cando no ano 2012 John Gurdon, do que vimos de falar, recibiu o premio Nobel xunto con Shinya Yamanaka por la técnica de reprogramación celular, moita xente se botou a man á cabeza dicindo que non estaba Ian Wilmut, pero moi poucos se lembraron de Keith Campbell. Efectivamente. Como bien has comentado también antes, Ian Wilmut es el que ha ido acaparando mayor fama y mayor reconocimiento por la creación de la oveja Dolly y la clonación de la oveja, y Keith Campbell, sin embargo, pues quedó en un segundo plano. Estas injusticias que se cometen en tantos campos de la vida, ¿no?
y cuando hubo la adjudicación del premio Nobel a Gurdon y a Yamanaka, mucha gente pensó que, al igual que se premiaba la clonación de la rana y un proceso similar, pero que no implica la transferencia del material genético completo de un núcleo a otra célula, sino solamente 3-4 factores, que fue lo que hizo Shinya Yamanaka, pensaron que ahí quedaba un hueco por llenar que debía suplirse con la presencia de Ian Wilmut. Yo creo que realmente el Instituto Karolinska, al premiar en esa ocasión para los Nobel, yo creo que Ian Wilmut consideraron que no había realizado una contribución tan significativa, porque la clonación de la oveja Dolly realmente no es un hallazgo del mismo nivel que supone el hallazgo inicial de la rana, ni tampoco el del japonés Shinya Yamanaka, y además probablemente también pesó en ellos esta polémica que existía con respecto al reconocimiento de la contribución relativa entre Wilmut y Campbell. En ese ano, 2012, fortuitamente fallece o noso amigo Campbell, e tamén por contar e rematar a historia por cousas da vida, Ian Wilmut, que o nomearon pois director do centro de clonación de Edimburgo, un centro que crearon especificamente para todo eso, ao final acabou abandonando a liña de investigación en clonación para pasarse á liña que agora é a que ten maior ventaxa no mundo académico, que é a reprogramación celular de Yamanaka. Como ocurre muchas veces en ciencia, podríamos decir, no es exacto, pero podríamos decir que vamos muchas veces funcionando por modas. No se trata moda en el sentido de capricho, pero sí que existen unas ciertas tendencias que están avaladas, por supuesto, por eso digo que no es un mero capricho, están avaladas por investigaciones de muchos grupos, y en aquel momento se pensaba que la técnica de transferencia nuclear que estamos comentando, que sirvió para crear la primera rana crónica o la primera oveja Dolly, realmente no era una técnica que permitiese de una manera eficiente clonar animales. Sin embargo, devolver la pluripotencia mediante este uso exclusivo de 3 o 4 factores nada más, en vez de tener que retirar todo el material genético, transferirlo a otra célula, pues sí que ha supuesto un gran salto en los últimos años y ha hecho que muchísimos grupos nos dediquemos a trabajar con esta técnica de reprogramación en lugar de una cosa bastante más laboriosa y menos eficiente, que es la transferencia nuclear. Pois estes son os 20 anos que aconteceron desde que o mundo soubo da clonación da bella Dolly. Falamos de Dolly Parton, falamos dos creadores de Dolly, Ian Wilmut, Keith Campbell e tamén de John Gurdon e Yamanaka. Todo un repaso á historia recente da clonación e a reprogramación celular da man do investigador do IDIS Manuel Collado. Moitas grazas, Manuel, por contárnoslo unha vez máis todas estas cousas en Efervesciencia. Muchas gracias a vosotros. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. E escoitámonos, como sempre, o vindeiro domingo na Radio Galega. Adeus. To watch him shatter, you're just a step on the boss man's ladder, but you got dreams he'll never take away. In the same boat with a lot of your friends, waiting for the day your ship will come in and the tide's gonna turn and it's all gonna roll your way. Working 9 to 5.